Da obra que están preparando pa Xoukers desta temporada, pa Muxiganga. Así que, sin máis, deixo que cos nosos compañeiros. É que aquí había antes, así, un home que estaba enfermo ou morto. Aquí, deitado, había antes un home que estaba enfermo ou morto. Que pasa aquí? Que pasa aquí? Que escoitei uns berros. Sí, a ver que está a pasar aquí. Me parece que vostede é o culpable de todo e quérenos cargar o morto a nosotros. Que morto? Explíquese agora mesmo, quen é o morto? Eu non sei nada de ningún morto. Diga a verdade. Quen é o morto? Non me conteste agora. De onde veu o morto? Está ben, home, está ben, está ben. Había un morto. Pero eu non teño nada que ver. Naide o matou. Morreu el soiño. Nós o único que fixemos foi deixalo un momento aí no sillón. Bueno, deixa o morto sentado ao sofá, tendo como ten a pousada chea de xente. Ai, meu Deus, pobre seriño, vaya susto levou. A onde vai o morto agora? Metímolo nese armario para que pasase a noite. E mañá xa íamos chamar aos guardias. Esperábamos a que tuvese isto máis despexado. Ah, vamos, vamos, vamos. Pero como que non está? O morto, que non está? O que non está, oh? Pois el soiño non saleu. Desde Santurce a Bilbao. ¡Cuarenta maravilla! ¡Yupi! O que faltaba! O que faltaba, Carlos, o campeón das melopeas. Yupi! Pero, a onde vas, Carlos? O meu amigo e máis eu estámoslo a pasar moi ben, eh? Veño buscar máis viño. O pobre ten unha melopea. Mi madriña non abre nin os ollos. Yupi! Pero que... Quen é o teu amigo? Está tan cheo que non deu atopado a porta do cuarto e meteuse nese armario. O morto. Pero, Carlos, pero onde deixaches agora o teu amigo? É que non fai máis que dormir e deixeino deitado na cama e voltei buscar a botelliña. Que fai vostede? Ese armario é privado e non se pode abrir. E quen o dixo? Si xa o abrín antes e tamén o durmiente estuvo aí dentro. Así que non me diga que non se pode abrir. Quero dicir que está prohibido. Así que faiga favor de dicir ahora mismo pa donde levou ao seu amigo. Está no seu cuarto. Que quere? A ver, explique. Ai, pero en que cama o deitaría agora este home, oh? Deitouno na cama de doña Rosario. A botella! Deixo, se total non ve que non pode falar. Iso que significa? Que significa? Ai, meu Deus. Que nos manda a merda a todos. Un home na miña cama. Como é posible? Saio do baño en camisón e atopo un home na miña cama. Quiten ese home do meu cuarto. É iso que non sabe que o home está morto. Sin vida. Quen te veu morto por ti? E logo, como non? No meu pobo había unha rapaza que estaba morta por min. Entón, se estaba morta por vostede, vas que morta, estaría cega. Que quere dicir vostede con iso? Quen é? Son o inspector Alfonso. A policía! Quiten ese cadáver do meu cuarto. Que vella máis pesada, Dios mío. Oh, quita o ver. Teño que abrir. Pois abra, a vostede, cale a boca. Saquen ahora mismo o cadáver do meu cuarto. Abre! Abre! Boas noites. Moi boas, inspector. Vim hasta aquí pa falar con vostedes pa saber o que pasou. O que nos pasou? É que tiraron a caca. E se non lle serviba, para que a iban a guardar? Tiraron da cacadea polo tete. Polo teléfono. Ai, sí, é certo. O criado chamou por teléfono, sí, señor. Mira o Carmachos, mira o Carmachos mira o Carmachos. Vai traballar, anda, vai traballar. Escoite, señor, que eu xa lle explico. É que este Larsán engañouse. Tivemos un problemilla de espacio. Chegounos moita xente á pousada e non tiñamos cuartos de abondo. Pero xa temos todo arranxado. Temos a toda a xente colocada e sin ningún problema. Isto estáme cheirando moito. Vamos todos á comisaría. Veña. Veña. Bueno, como xa dixemos antes que somos o grupo de teatro Xouxos de Vilaronte, e con este pequeno fragmento da nosa obra, A Pousada, rematamos coa presentación do circuito do proxecto Moixiganga polas rúas de Ribadeo, para amosaros as pezas que levaremos ao longo de toda a provincia. Estamos moi agradecidos á Deputación por darnos a oportunidade de actuar nos distintos concellos da provincia, con toda a nosa ilusión posta en cada representación. Esperamos que disfrutarades destes momentos e animarvos a acudir ao teatro, sexa aficionado ou profesional, que é unha forma de cultura para todas as edades. Moitas gracias.